Consideran que os teléfonos postos a disposición dos cidadáns para urxencias estean operativos 24 horas ao día os 7 días da semana e non só en horario de oficina de 9 a 2 da tarde. Tamén piden o control sanitario de todo aquel persoal municipal que faga tarefas de reparto por domicilios. Espazo Común ve imprescindible garantir un suministro suficiente de material sanitario a todo o persoal municipal, especialmente as traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar. Demandan que os departamentos xurídico e económico do Concello retomen o seu horario habitual, eso sí, sen atención ao público. Xa a pasada semana o Partido Popular pedía unha modificación dos orzamentos e agora Espazo Común engade que deberíase elaborar un plan para que o remanente de tesourería, o superávit, de 4 millóns de euros repercuta de xeito directo no apoio aos colectivos máis perxudicados como hostaleiros, comerciantes ou autónomos, así como nas familias que queden nunha situación máis delicada. Como por exemplo as horas de atención en canto ao número de teléfono posto a dispor dos cidadáns que poidan precisar de axuda ou as medidas de protección que garantan a protección de tanto persoas que están indo a domicilio como traballadoras de axuda no fogar como os propios traballadores do Concello. Por outra parte, tamén puxemos en riba da mesa a necesidade de xeito urxente comezar a xa tamén en riba da mesa medidas económicas, medidas de apoio a sectores que están padecendo especialmente esta crise, este peche total. Falamos de autónomos, falamos de pequeno comercio, falamos de pequenas empresas. O Concello ten ferramentas e ten mecanismos, primeiro, a través da exención de impostos, polo menos polo tempo que dure este problema, por suposto, habilitando liñas de axuda que son imprescindibles. Falábamos o día do pleno precisamente, o alcalde facía alusión a un remanente de 4 millóns de euros disponibles para facer inversións e demais. Hai que pelexar para que ese diñeiro co que o Concello conta, en teoría, que repercuta nas familias que están sufrindo máis esta situación e nas pequenas empresas e pequenos empresarios que están padecendo os estragos desta crise do coronavirus.